A parroquia de Aguiño vestiuse de gala neste día do Carme para render homenaxe á patroa dos mariñeiros. Preto da 1 da tarde a imaxe da Virxe chegaba ao porto, escoltada por unha multitudinaria comitiva. Alí agardaban tamén numerosos veciños e visitantes, que non dubidaron en embarcarse nos numerosos barcos que saíron en procesión polo mar. Hasta aquí, entonces como no lo había visto la procesión, pues hemos venido a verla. Aquí en Aguiño sí, pero he estado en otras, en el Porto Son y en Porto Siguen, también me gustaron mucho. Sí, aquí a maioría da xente todo anda ao mar, así, en embarcacións pequenas ou grandes, pero todo o mundo anda ao mar. É bonito, sobre todo que representa, porque todos somos pais e fillos de mariñeiros. Es preciosa. Y la Virgen del Carmen, adorable. Vivimos del mar y Santísima Madre, espectacular. Especialmente pola procesión, sí. E polo tema da ría tamén a procesión cando suben a Virgen e ven por aquí, bueno, é o que nos gusta. E encima que me chamo Carmen, quero subir, así que a ver se me dan un tique. Como non, a Virxen é especial e máis neste día que a lembramos con agarimo e emoción. Ademais do catamarán habilitado polo Concello, sumáronse ao percorrido pola ría varios pesqueiros e barcos de recreo, así como embarcacións tradicionais que participan no encontro que se celebra esta semana en Ribeira. A xornada rematou cunha ofrenda floral en homenaxe a Juan Antonio García Pichón, mariñeiro desaparecido no naufraxio do Argos Georgia hai agora un ano. Foi a súa nai, xunto co concelleiro do mar Fernando Abraldes, a encargada de arroxar a coroa ao mar, en lembranza deste veciño tan querido no municipio.